Vale, pois eu xa me deron pé para que me presente eu. Sou Miguel Tubío e hoxe, me invitaron para esta xornada que para mí é un placer, porque máis sempre estar aquí en Monforte ten certo vínculo emocional, porque además eu son un originario de Lugo, levo moito tempo nas Rías Baixas, pero volver aquí ao interior sempre é agradable esta terra tan bonita, non? Poño aquí un pouquiño unha trayectoria que é moi simple porque levo toda a vida en Martín Codas. Eu empecé no 97 como técnico de Altría, eu son enxeñeiro agrónomo. No 2004 empezou a crecer a estructura, xa vou a contar un pouquiño a trayectoria que tivemos e paso a ser responsable de viticultura, e desde 2015, xa co crecemento de todo o que é o grupo, ademais paso a dirección técnica e de min depende toda a responsabilidade de viticultura, enoloxía, produción e tamén de TI. Entón, levamos moito tempo traballando. Moitos de vos, os que vos imaginades que é Martín Codas, pero os que non tedes esa visión, Martín Codas é un proxecto de base cooperativa, é un proxecto que nace no 85, este ano está de 40 aniversario, xa temos 40 anos de recorrido, e o origen son un grupiño de 50 viticultores colleiteiros que se chamaban ali, daquela no 85 ni siquiera había DO, empezou a DO con 500 hectáreas de albariño, vedes hoxe o que é as Rías Baixas, e este é un reflexo, e Martín Codas quizás é un reflexo do que pasou nas Rías Baixas. Nos seus orixens só había 30 hectáreas de viñedo e era un proxecto que naceu para facer 150.000 botellas. Donde estamos hoxe? Hai 300 cooperativistas, 565 hectáreas de viñedo en Rías Baixas, pero ademais Martín Codas tuvo un recorrido de crecemento e de diversificación a partir dos anos 2000, donde pasamos a ter outras adegas en Galicia e chegamos incluso hasta o Bierzo e temos actividade en 4 viñedos de origen. Este sería o mapa de onde ten ámbito Martín Codas, a principal no Salnés. O primer salto que demos foi no 2002 ao Bierzo, daquela os comerciais pedían facer un tinto, se valorou Ribeira Sacra, pero daquela estaban de moda os viños alcohólicos de Parker, e entonces por proximidade e por variedade, se decidiu ir ao Bierzo e ali comezamos o proxecto de tintos, despois expansión por Rías Baixas, Monterrey, tamén cando o Godello empezaba e estaba fundamentalmente en Barreorras e Monterrey non estaba no mapa, e quizás un dos proxectos máis grandes de Godello que hai en Galicia. E o último desembarco foi no Ribeiro, tamén con outro proxecto cooperativo, contra do Castelo, que empezamos fai 2 anos, ali en Beade. A pesar dese volumen e dese tamaño, e Martín Codas que pode ser como un proxecto grande, a base ou a realidade é que o que somos é unha agrupación de pequenos viticultores. Por iso, e isto que vos pinto aquí, é a representación da nosa dispersión. Esas 565 hectáreas están repartidas en máis de 2.500 parcelas. Por lo tanto, o que os vou a contar hoxe, que hai expertos en inteligencia artificial, eu non son experto en inteligencia artificial, senón é máis ben como aterrizamos eso á realidade, contarvos a nosa experiencia de investigación e de innovación, que, polo tamaño e polo compromiso que tuvo a empresa sempre foi moi activa, pero tamén sempre con ese enfoque de para que ou como podo aplicalo, para o día a día do noso traballo e un pouquiño para que vexades dentro do voso ámbito como isto está chegando, como vai a tal, e tamén poñer encima da mesa algo que creo que é moi importante nisto da inteligencia artificial, as expectativas versus a realidade, Porque agora esta palabra tamén pasou co 4.0 e hai sempre unhas barreiras, uns hándicaps, e non é todo tan bonito como parece, senón que eso está aí, efectivamente, estamos no inicio de todo este camiño da inteligencia artificial, como decían na presentación do IGAPE, dentro de 20 anos non sabemos como vai ser, se vai xeralizar, xa empezamos a ver cousiñas e vos vou a contar aquí cousas que xa se poden empezar a sacar valor como viticultores, pequenas explotacións, que xa empeza a ver cousas e que isto posiblemente en 4 ou 5 anos transformará a nosa forma de traballar e boa falta nos fai, porque cada vez se está complicando máis a cousa, porque todos estamos sometidos a papeles, burocracias, todo eso, e precisamente unha das primeiras aproveitamentos que vamos a poder ter desto é a simplificación e a automatización, pero que ten os seus hándicaps, Poñemos esta foto, que ao final saquei en internet, pero posiblemente foi xenerada por inteligencia artificial. Estos colores así parecen con esa aplicación que chama Leonardo, que con esos que parece que está feito a óleo, e aquí se ve un viticultor de traxe que con un ordenador é capaz de gestionar todo. Moi bonito,
posiblemente moi idealista, a bodega perfecta, limpiña, non hai nada polo medio, todo cheo de sensores, e aí facemos o viño prácticamente sin manchar o traxe. Pero a realidade é esta. E aquí a inteligencia artificial vai chegar ou vai chegar hasta onde pode chegar, porque hai cousas que non vai a resolver. Non? A estructura que temos en Galicia, poño isto como máis extremo, pero nos pasa igual a nós. Temos moitas hectáreas, pero son pequenos viticultores, moitos deles non profesionais, o promedio de superficie por viticultor é 1 hectárea, e con eso pues, temos que xogar. Unha infografía destas gráficas do que é a viticultura de Galicia, coa superficie, estes datos hai que coilos con pinzas, pois son do registro vitícola, aparecen 33.000 hectáreas, realmente en DO hai en torno a 9.000. Isto ten que ver con todo o pasado vitícola que tuvemos, con todo o consumo, o autoconsumo que había, sobre todo na zona de costa, de viñedos que siguen figurando no registro vitícola, pero que realmente non son productivos. A realidade é que temos 10.000 hectáreas, eso sí, moi atomizadas, pero xa con tendencias á concentración. Rías Baixas pasou de 7.000 viticultores a 5.000 en 5 anos ou 6. É dicir, está habendo tamén unha transformación, un relevo xeracional, que supoño que vos estades sufrindo máis acelerado, e eso é unha realidade que está pasando. Non? Poño aquí, para focalizar e introducindo o que vamos a ver agora, é cales son as oportunidades e, sobre todo, os retos importantes que eu vexo tanto na digitalización e na automatización e a inteligencia artificial que está empezando agora a dar resultados e simplificando as cousas, non? Porque realmente tampouco hai tanta inteligencia artificial aplicable ahora mismo. Empeza a haber cousas, pero son pequenas ferramentas que se están incorporando a outras xa existentes e que efectivamente sí que empezan a dar certo valor e nos van a axudar moito no día a día. Por suposto, en optimización de recursos, ben sea pois porque son capaz de predecir tema de enfermedades, que me axudan a calcular as necesidades de fertilización, cousas dese tipo, algoritmos nos van a ver en prediccións de colleitas, prediccións de plagas, tamén son utilidades e oportunidades que nos vamos a poder aproveitar e que xa hoxe poden ser unha realidade a custos asumibles. Automatización de procesos, sobre todo os burocráticos e administrativos. Eu creo que temos un gran problema como viticultores con toda a burocracia. A agricultura en xeral, non? Hasta que provocou toda a revolta que houve en Europa fai 2 anos que fixo frenar a implementación desa normativa tan exixente en documentación e en registro que fai que os viticultores dixeran basta. E estamos aí, porque entre cuaderno de explotación, non sei que non sei canto, ao final de traballar, despois temos que estar todo o día apuntando papeles e a veces sin garantir o cumprimento normativo. E xa no ámbito do marketing digital, que tamén isto xa é máis específico da venta, e quizás, pero que son ferramentas necesarias para unha parte moi importante do noso negocio, que é a venta. Entonces, sobre todo, e aquí, supoño que creo que é a clave do futuro desta zona, o no turismo e todo isto, pois todo o tema digital para posicionarte, para que te vexan, para que señas alguén, porque coa dimensión pequena non vas a ter capacidade de facer campañas de marketing importantes, nin de posicionar unha marca, senón é aproveitándose do que vos tedes forte, que é o territorio. Non? Sin embargo, hai uns retos que hai que salvar e que de momento ainda están aí, e isto se acabará democratizándose como fixo todo. De momento, pois, primeiro, hai solucións que a nivel de investigación funcionan, pero despois quero utilizalas e resulta que teño que contratar un investigador que me vai costar non sei canto, e entón, sí, eres capaz de ver un mildio, pero non podo sabelo. Hasta que eso sea algo que xa veña preinstalado en un sitio e me dé o dato en tempo real, sin necesidade de pagarlle un enxeñeiro, eu non vou poder utilizalo como viticultor. Inda que funcione de maravilla, non? A resistencia ao cambio, este sempre así cada vez é máis tal, pero eso sempre pasou en todas as xeracións e estamos en esta. O que pasa, eu creo que sí que se deu, está axudando moito a democratización dos smartphones. Nós temos un proxecto moi chulo que foi Viñas Atlánticas, que foi un dos precursores do Fitovid que decían antes da Xunta. O Fitovid se basou un poquinho nese, e que foi no 2010, ainda non se falaba de modelos de predicción, nin de ferramentas desas, polo menos aquí en España, e conseguimos que moitos viticultores de avanzada edad empezaran a trastear con isto. O WhatsApp fixo maravillas en ese sentido e xa non é unha ferramenta extraña para un agricultor, non? A formación é fundamental, porque isto enseguida te quedas obsoleto, pero incluso a xente nova. É dicir, isto da inteligencia artificial está facendo que todas as empresas nos está pasando polo lado. Toda a potencialidade do GPT, da generativa, de como reducir a carga burocrática nas compañías, vai ter que vir acompañada de formación. E, fundamentalmente, sobre todo, a xestión dos datos. Como ben decías,
datos sin gestionar non valen para nada. E todo isto da inteligencia artificial e da digitalización requiere de algoritmos e de procesado de datos. Vamos a repasar ahora un poquinho en que nos pode axudar xa ou na área de viticultura tanto a digitalización como a inteligencia artificial. Poño aquí en este orden, cumplimento normativo, o que dicíamos antes, todo o que se nos ven en riba de cuadernos de explotación, de registro de datos, de obligacións que temos como agricultores é cada vez máis exixente e vamos a ter que resolvelo, porque además é unha parte dos compromisos que temos como viticultores. A axuda da toma de decisións, para min é outra das partes que creo que ten máis recorrido e que máis vai aportar, porque hoxe un agricultor ou un viticultor concretamente ten que estar tomando decisións continuamente e moitas delas son complexas, a veces hai técnicos, a veces non, pola experiencia, e aquí é onde estas ferramentas creo que é onde teñen máis oportunidade e que creo que vai ser o que vai ser xa de forma inminente. Vos vou enseñar despois, ou fixen aquí unha presentación basado no que sería unha aplicación de gestión de campo que non é para que ter como referencia, pero sí para que vexades o concepto, non? E, outra parte é a mecanización, de precisión ou autónoma, pensando no gran reto que temos en Galicia do relevo xeracional, en xeral no mundo, non? Pero en Galicia, especialmente supoño que aquí, ademais cunha complexidade da orografía importante, pero que incluso zonas como Rías Baixas, que parece que estábamos exentos do tema demográfico, estámoslo sofrindo tamén, porque nos deu por non ter nenos nos últimos 20 anos e nós temos unha empresa de servicios que ten máis de cerca de 30 tractoristas, están todos entre 45 e 50. E estamos buscando e non hai, incluso no Salnés. Por que? Pois desde os anos 90 dedicámonos a viaxar, a ter fillos máis tarde ou a ter cans. E non hai nenos, e terán que vir. E iso vai a ter que estar, vamos a ter que adaptar a nosa forma de traballar para poder ter man de obra para facer os nosos viñedos. Aquí empezan a haber cousas, de momento siguen sendo elevadas, volve a ter o problema do custe de momento, pero isto se democratizará seguramente co paso do tempo. Non vou explicar este gráfico, pero isto ten que ver con esta exigencia normativa que nos entra en vigor a partir de xaneiro, onde vamos a ter que comunicar os tratamentos fitosanitarios nunha plataforma digital, e iso volve a ser outra carga administrativa que vamos a ter que solucionar. Neste caso xa hai moitas plataformas que van a dar cobertura a este cumplimento, pero o que vos quería poñer aquí é como viticultores seguramente aparecerán ou xa haberá algunhas gratuitas, outras son de pago, pero que é unha forma de empezar a gestionar datos e como hai empresas privadas que xa están empezando a meter ferramentas de inteligencia artificial e de algoritmos que incorporan nestas plataformas e que nos poden chegar a axudar a desarrollar a nosa actividade. Non? Bueno, e non o veño aquí para vender esta aplicación, porque nin siquiera a teño, simplemente que me gustou o concepto porque é unha empresa italiana que de momento por aquí non está, e nunha feira na que fomos, pois xa estaba empezando a incorporar estas ferramentas a través de suscripción como pago, pois onde se fai sugerencias de rega, sugerencias de tal, predicción personalizada de plagas, e que creo que este é o camiño que van a ter que seguir estas aplicacións e son as que sí que van a ter un retorno rápido. Eu creo que isto se vai a facer exponencial e moitas das que hai, algunhas locales, galegas ou como sea, vai a ser rápido ou deberían empezar a dar esta funcionalidade. A primeira, o cuaderno digital. Na medida que eu teña unha plataforma onde poida meter a miña explotación e registro as actividades que fago, debería simplificarme e que se encargara ela de facer esa conexión co sistema autonómico. Todas estas aplicacións xa están traballando en esa conexión e, por tanto, simplemente nós registrando esas aplicacións, pois xa teríamos resolto o do cuaderno digital. Outra parte é o grado de protección. É dicir, se eu dou un tratamento e o teño que registrar porque me fai falta para poder comunicalo, se teño unha ferramenta que sea capaz de saber se hai riesgo ou non e sabe cando lle din o tratamento, deberíame poder decir: ostras, pois estás protegido, non estás protegido, se chove se che lavou, oye, estate atento que inda que deche fai 4 días deberías repetir. Ese é un valor
fundamental que nos viría como viticultores moi ben. Estas ferramentas xa empezan a facer. É dicir, ao final, tiran de datos climáticos, podes ter unha estación túa, hoxe xa é accesible incluso información climática gratuita, as estacións de Meteo Galicia se poden interconectar con estas ferramentas e, por tanto, é fácil montar modelos de predicción e o dato que nos falta é cando deche ti o tratamento e en que momento e con que dosis, e con eso nos vai a poder dar unha suxerencia ou unha axuda na decisión de volver a tratar. Tamén estas ferramentas permiten, instalando, se hai tractores que xa teñen posicionadores GPS, se non o propio teléfono ten un GPS con certa precisión, poderías facer o tracking que lle chaman de por onde está a tua máquina, pola trazabilidade do tratamento. O sea, hai ferramentas deste tipo donde tú creas unha tarea de traballo e xa é o tractor o que informa do momento e da hora onde o deche, que moitas veces en zonas de moito mildio sabemos que demos o tratamento o mesmo día, que tuvemos aquí non, a veces é que un démolo pola mañá, outro pola tarde, ter esa información nos pode axudar a decir, ao mellor tes que ter cuidado con este porque había máis orballo ou había máis chuvia. Estes algoritmos de cálculo son os que creo que debe seguir o desarrollo destas ferramentas e os que realmente nos van a aportar valor para que o día de mañá nos poidan suxerir xa con certa fiabilidade esa recomendación de tratamento. O mismo cos mapas de vigor e con todas as imaxes satelitales, falaremos un poquinho iso tamén, esos son datos moi fáciles de conseguir e que ven interpretados e correctamente correlacionados coas ferramentas de inteligencia artificial, nos van a poder facer mapas de prescripción de fertilizar unha zona, incluso chegar a predecir máis ou menos risco de plagas en función do vigor. Eu creo que tamén é outro dos camiños que vai a levar estas ferramentas. A gestión dos almacéns, gestión dos inventarios, todo isto permite, unha vez que lle metes datos a estas aplicacións, che vai a poder levar nun único sitio esa gestión. Este é o reclamo comercial, digitalización moi rápido, isto como están todos. Pero o que quería, sobre todo, ver, e isto xa enlaza que a inteligencia artificial, este é o menú, esta era a visión que tiñamos ali do que se vía no teléfono, pero este é o menú desta ferramenta, onde estas funcións son de pago, son de suscripción, e vos fago un zoom ao que poderían darnos, non? Da mesma maneira, o único que eu teño que facer aquí é digitalizar a miña explotación, facer os rexistros das tareas que fago e, por exemplo, ten un módulo para cálculo de rega. Se nós tuveramos un viñedo ou unha horta con rega, pois como ten os datos dos sensores, tú lle marcas que nivel de estrés queres marcar, pos un sensor de humedade de suelo e che pode facer unha recomendación ou suxerencia de cando debes regar e cando non. Non tens que estar, como decíamos ao inicio, saber se hoxe parece que vou regar, vexo que está a erva medio seca, pois non tes un dato obxectivo e unha suxerencia que nos pode axudar nesa toma de decisións e na optimización dos recursos e na reducción da dosis. O mesmo co da protección. Este módulo de defensa, que era o que vos comentaba antes, pois aquí che está dando para cada enfermedade, e é posible que teña módulos para mildio, para oidio, para black rot, pois en función de cando deche o tratamento, está monitorizando cada produto que des, vai a ter un tempo de protección determinado e en función das condicións climáticas ou do estadio fenolóxico que estas ferramentas tamén poden predecir, poden decirche, poñanse máis de amarillo, máis de vermello, e como viticultores accedendo aquí, podo estar máis pendiente e me vai axudar tamén nesas tomas de decisións. Teñen incluso un módulo de verificacións de cumplimento legal. Sabemos isto das inspeccións do libro, a veces temos que ler as etiquetas para diante e para atrás, que se temos distancias aos regatos, que son zonas sensibles, os tempos de tratamento, a repetición, se pode mezclar ou non pode mezclar, ou se case hai que ter un máster para interpretar unha etiqueta de fitosanitarios. Pois, cando ti metes isto nun sitio e se podes facer un modeliño sencillo de que chequee o que ti fixete na aplicación contra o que poñen as etiquetas, porque se poden ler de forma automatizada, che pode avisar, oye, mira que aquí tes un rexistro que non está ben metido, que tu veche unha dosis un poquinho máis incrementada e nos pode facer correxir para as seguintes veces, incluso facer correxir as nosas declaracións que temos que facer.
En definitiva, con isto, todo isto vai de datos, que poden ser das tareas que nos introduzcamos, das parcelas, dos imaxes satelitales, de sensores que montemos nós ou que sean datos accesibles que se poidan servir nestas plataformas, GPS, bases de datos, que unido con software, plataformas, algoritmos, machine learning ou inteligencia artificial, pois é o que fan que aporten valor e que realmente sea unha ferramenta de uso. E estamos nese punto onde isto está arrancando. E isto sí que vai ser, creo que de rápida aplicación e que aseguro que moitos de vos xa tedes algunhas destas, máis ou menos deslavazadas. Creo que aquí o que falta é un pouco de integración e simplificación, porque a veces tens que ir a moitos sitios para buscar datos e non tes todo no mesmo sitio, pero este será o camiño que vai haber que superando e posiblemente con este impulso digital se acabe superando. A contrapartida que todo isto pues, nos leva sempre a suscripción. O sea, temos suscripción en Netflix e non sei que, non sei canto, e isto tamén vai a ser unha... Isto non é gratuito, por suposto, vais a ter que pasar por eso. Pero, na medida que isto se escale, e se haxa moitos, pues, pode ser máis ou menos accesible. Vos vou agora a presentar distintos proxectos onde nos participamos, onde hai componentes de digitalización, algúns que non necesariamente de inteligencia artificial. Citábamos antes o de Viñas Atlánticas, que ainda non seguimos tendo operativo e sigue sendo a ferramenta onde os nosos viticultores meten os tratamentos. Este xa é deste ano, ali xa empezamos a brotar xa porque estamos moi cerca da costa, xa empezamos a ter condicións de infección primaria. Bueno, que vos vou contar. Non que estades aí. Este é como ve o viticultor, iso mesmo xa fixemos nós no 2010, nunha forma moito máis precaria, sin tanto mantimento, sin tanto algoritmo, pero aquí hai un modelo de mildio que o viticultor, cando trata, pois ve con un código de colores cal é o risco que se enfrenta, e iso sempre axuda a decidir se ten que dar un poquinho máis, se pode esperar, se é recomendable ir a visitar as viñas para ver como están. Outro de outra casa que tamén traballamos con eles, que son os de Monet, tamén colaboramos con eles nese desarrollo dos modelos, un poquinho máis complexo, pero tamén da información, e che dando o avance do como está. Chega un momento que na nosa zona pois, hai tantos ciclos de mildio que xa non ves nada, pero, efectivamente, che está dicindo un poquinho as condicións nas que estás traballando. Outro moi avanzado, que é un dos que máis usamos agora, moito máis impactante, que este é o de BASF, o de Agrigenio. Tamén ten un pago por suscripción, pero este mide moitas máis enfermedades. Ten un modelo de predicción da fenoloxía, que a verdade que funciona moi ben, vai por integral térmica, por acumulación de temperaturas, e cando este che dice que estás en floración, isto vai medindo, vas ás viñas e está en floración. A verdade que estas cousas avanzan e funcionan moi ben. E che dá un resumen así de pantalla, donde che vai informando con estos 40 kilómetros do nivel de protección que tes. Este sí que calcula e fai unha degradación do tempo do traballo. E neste caso das plagas, son ferramentas que nas nosas zonas, sobre todo en Rías Baixas, onde temos máis presión, é unha das cousas que máis preocupa pola importancia que ten o control de mildio. O Fitovid, que comentaban antes da Xunta, que nós tamén participamos un poquinho nesta fase de definición, donde pretende ser unha plataforma onde a xente suba aí cousas e que sirva un poquinho de alerta, digamos, colectiva. A ver que dá de sí tamén. Outros proxectos onde estamos xa con proxectos tamén de innovación, tamén en tema de modelos predictivos. Ahora mesmo temos un activo que chamamos Big Predidata, que empezou fai 2 anos, e aquí non está traballando con inteligencia artificial, pero sí con un modelo de Big Data e, sobre todo, de predicción climática. Aquí o objetivo que tiñamos era predecir unha predicción temprana, pero xa estacional, non só en junio a ver cantas uvas vou ter, sino que intentar ver se somos capaces de, a principios de campaña, predecir se vai ser unha colleita boa ou mala. A realidade é que nós na nosa zona os viticultores máis ou menos sempre podan igual, pero un ano temos 12.000 kilos, outro ano temos 8.000. E non necesariamente por mildio, hai unhas certos parámetros que teñen un componente climático importante, ben sexa as condicións do inverno, ben sexa a chuvia na primavera, ben sexa a chuvia na brotación, que fan que o ano fluctúe, sobre todo porque afecta moito a fertilidade, pero sobre todo ao peso do racimo, o peso do ácido do albariño. Pois intentar saber iso a priori nos pode facer tomar decisións tanto no aprovisionamento como nas ventas e intentar ter ese dato sempre
sempre interesante. Aquí estamos traballando, primeiro, intentando identificar os factores que afectan a esa variabilidade e combinado cun traballo do Centro de Computación de Barcelona, que están traballando con modelos climáticos a medio plazo e traballando con históricos para ver se encontramos ese algoritmo, esa correlación que nos permita decir, pues, si se cumple esta predicción estacional, cos datos que temos agora, pois é posible que sea un ano de colleita media, alta, baixa, e esa información pois, pode ser moi útil para as viñas. Tuvemos outro no pasado, Global Viti, que además colaboramos co grupo de traballo de Tardáguila, onde tamén estuvemos traballando no tema do conto de racimos. Aquí, pois, a fiabilidade, o problema que tedes en blancas é moito máis difícil, en tintas os algoritmos funcionan moi ben, porque unha uva tinta é diferente unha folla. Nas uvas blancas, pois, a tasa de acerto moitas veces, pois os niveles que tiñamos de acerto nos conteos estes pois non eran suficientemente fiables, pero é o peaxe que ten a investigación. Viñan tamén con sensores remotos, facían conteos de noite, chegamos a facer mapas de prescripción de kilos por tal. Isto está basado na mesma tecnoloxía que explicaba o compañeiro na charla de antes. Nós temos outro tamén de innovación que fixemos e que tamén é un componente de digitalización e que seguimos utilizando e que realmente é un caso de éxito do que estamos moi orgullosos e que además hai moita xente que valora e nos veñen a ver moita xente de Portugal para ver esta historia. Nós, a pesar de que temos volumen e somos unha cooperativa, sempre estamos moi asociados ca calidade e ca clasificación. Nós non temos un único viño, que ese volumen de uva, ao final tens que segmentalo, temos distintos tipos de produtos máis albariños tradicionais, albariños máis modernos, albariños para novo consumidor, albariños pos mercados de fora, que queren outro tipo de acidez, e o que percibíamos era de que nós tiñamos, dentro desas 300 hectáreas, unha variabilidade moi grande. E non queríamos sacrificar esa variabilidade, senón que aproveitala. Igual que un viticultor sabe que esa finca é mellor e elabora por separado ou lle dá este tratamento, nós sempre estuvemos obsesionados en como clasificalo. Empezábamos visitando parcelas, pero imposible. Non podes visitar 2.500, hai unha variabilidade, non temos a variabilidade que tedes vos aquí, porque o Salnés é moito máis, non temos moita variabilidade de altura, pero sí que a influencia do viticultor, as pequenas cambios de orientación ou de altitude, sí que marcan diferencias. E empezamos a traballar nese caso con teledetección. Foi a primeira aproximación que tuvemos ás imaxes de índices de vigor foi no 2012. Empezamos a traballar primeiro con microvinificacións e aí empezaron os enólogos a entender un pouquiño como o vigor tiña correlación co perfil aromático, co potencial enolóxico de cada viñedo e ao final chegamos despois de 4 ou 5 anos de validación, chegamos a desarrollar un sistema onde somos quen de clasificar esas 2.500 parcelas a través de fotos aéreas. Ahora xa as facemos con satélite, pagamos un satélite de menos resolución, nos dá unha imaxe no momento de envero de todos os viñedos, agrupámolas polo índice de vigor, por un básico NDVI, nos parrales é moi sencillo porque como temos a vegetación por arriba nos clasifica moi ben e despois de facer un traballo en campo, de ver cada ano temos que corrixir onde poñemos o nivel de corte, pois somos capaces de darlle un código a cada viñedo por esa clasificación que despois metemos no noso sistema informático e lle mandamos un mensaxe ao viticultor ca súa folliña para saber de que vigor ten as súas viñas e nós despois nos encargamos na adega de agrupalas. Desde que empezamos con eso, pois o equipo de enoloxía cada ano nos pedía que clasificáramos máis a xente de viticultura porque nunha estrutura grande e cooperativa fomos capaces de facer cada viño co destino de uvas que máis aceptaba ese estilo. De forma que os viñedos máis estresados, os que nós calificamos como roxos, que teñen índices de vigor máis baixos, sempre dan aromas máis tropicais, pero a acidez está un poquinho máis baixa, e ademais, seña un ano frío, seña un ano cálido, sempre se mantén ese componente de perfil aromático. Esas uvas as destinamos para os viños máis afrutados, estos viños máis sencillos, con un poquinho máis de acido residual, que lle encaixa moi ben ese perfil. Os viñedos máis equilibrados, que son os do centro, os destinamos para os viños, para Martín Codas, para esos viños que teñen esa expresión máis do Salnés, un poquinho máis de tensión, pero con complexidade, e os viñedos que son máis
vigorosos, estos que están nos sitios máis fondos, con máis nitróxeno, con máis rego, incluso con algo máis de producción, esos suelen ter, ademais, como por sí solos son viños moi extremos, con moitísima acidez, pero, sin embargo, o que dan é un componente cítrico e vegetal que para certas mezclas ou para certos mercados é moi interesante. No conxunto na mezcla tiñamos un viño estándar. Cando separas, a partir de aí o equipo de enoloxía foi capaz de, nunha estructura complexa e como a nosa, ser capaz de chegar hasta a viña con ferramentas de digitalización. Ao final este é o dibuixo. Vemos viñas, cando estás debaixo delas percibes máis ou menos diferencias, pero é un factor subjetivo, pero estas imaxes sí que se representan a variabilidade da realidade de como madurou esa uva, como está producíndose, e iso ten unha expresión no seu viñedo. Outra das oportunidades que está ahora tamén en todas as feiras está aparecendo cacharros destes, non? Que van solos, de momento ten que ir un tío detrás guiándos, algúns xa son máis autónomos, isto está despegando. E tamén vai ser unha ferramenta que pouco a pouco vamos a empezar a ver. Aquí o mellor é máis difícil porque deberían aprender a escalar máis que a andar así en 4 patas. Aquí tedes outra tecnoloxía que posiblemente seña máis interesante que a dos drones e que creo que cos handicaps que ten legais, pero creo que se apunta como unha das cousas máis importantes, pois hai equipos máis experimentais, equipos xa de procesos, e vas ás feiras en todas está aparecendo a ver xa equipos autónomos de sulfatado, de gestión de suelo, que van solos, que traballan todo o día. De momento son equipos moi caros, que rondan 100.000 euros, 150.000, pero estamos no punto, tal como está habendo incremento de costes, como teñan superficies e algo tal, estamos no punto de que en nada, pues empezará a ser rentable en certas estructuras, ¿no? Estos, en vez de drones, pues estos robots que andan polo chan, tamén está habendo para tratamentos, e os propios de drones de fumigación que teñen a problemática legal, pero que en zonas de orografías difíciles e pola axilidade que dá, ou se non hai personal, pois non deixan de ser unha alternativa que esperemos que máis tarde que máis cedo que tarde se permitan de unha forma racional, non? Outros proxectos tamén onde tuvemos digitalización foi un grupo operativo que fixemos xunto con unha empresa de Cataluña, e aquí traballamos tamén con mapas de prescripción basados en imaxes de dron. Tamén un proxecto experimental, era moi interesante, pero que isto non se trasladou á continuidade operativa, pois porque ao final era moi engorroso. Necesitábamos facer un vuelo de dron, facer unha interpretación nun ordenador, despois de generar un mapa, ese mapa cargalo nun tractor, e dese tractor despois sí que era capaz de, según iba polo viñedo, se había máis vegetación, botaba máis volumen de sulfato, se había menos, botaba menos. Podíamos chegar a conseguir aforros de hasta o 20%. Pero isto está pendiente de que esa tecnoloxía aterrice a que non teñas que ter necesidade de gestión por detrás ese back office informático. O día que o propio tractor leve diante unha cámara, xa lea en tempo real, interprete el solo e dé a orden á máquina, isto acabará chegando seguramente, igual que o que vemos hoxe nos coches cando conducimos, xa che frenas e vai un coche diante. Todas estas tecnoloxías, no momento que se democraticen, poderemos chegar a utilizalas. Mentras, se quedan ese punto experimental, son moi interesantes, funcionan, pero primeiro, o complexo que é e o costoso que é fai que non se acaben implementando, sobre todo na escala de viticultura. Moitas destas cousas nos cultivos extensivos xa están totalmente implementados. As fertilizacións variables, sobre todo neses cultivos extensivos de cereal, millos, nos grandes latifundios, incluso de Sudamérica ou de Norteamérica, pois xa a fertilización xa fai tempo que se fai así. Xa compran tractores de 300 cabalos, que xa de serie xa traen todas estas ferramentas, xa traen o GPS, xa teñen os lectores de mapas e as abonadoras xa funcionan desa maneira. Nós temos, pola escala e pola dimensión, temos esa barreira do coste que ainda non estamos nese punto, non? Este proxecto, pois eso, facíamos o dron, generaba, este era o vuelo da imaxe. Despois do procesado facíamos este mapa de prescripción en función do volumen de vegetación, tomábamos uns puntos en terra, e entonces nestas zonas tiñamos que botar un 30% menos, e nestos un 10% máis, no conxunto neste viñedo, e isto foi feito ademais en Monterrey, no viñedo que temos ali de Vilar de Bos,
pois conseguíamos ao final da campaña secar a colleita adiante cunha reducción do 20% de tratamentos. Este é o esquema do que foi o proxecto. Outro exemplo de uso da tecnoloxía no entorno da reducción do uso de fitosanitarios, pero que se queda nese tema experimental. Nos falta a democratización desa tecnoloxía. E xa para dar unha pincelada sobre a bodega, pero aquí incluso ainda a barreira tecnolóxica é moito maior, porque son máquinas moi costosas. É certo que cada vez as máquinas, a ventaxa que xa veñen todas de serie, conectadas a internet, xa podes velas, monitorizalas, encendelas e apagalas con teléfono, pero cando xa falamos de maquinarias que nas bodegas xa son caras, cando estamos falando de bodegas máis pequenas ou de pouco volumen, pois as oportunidades que hai aquí de meter tecnoloxía non aportan o valor suficiente como para desarrollalas, non? Pero tecnoloxías 4.0, que era a palabra previa á situación da inteligencia artificial, hoxe grande parte das máquinas que compramos se incorporan sensórica, se incorporan tal, pero hai que facer proxectos máis complexos para realmente se calle valor. E onde tes retorno é cando tes volúmenes de produción importantes. Automatizacións, eso tamén cada vez xa o vivimos tamén na casa e nos días montas unha instalación frigorífica, un control de frío, antes eran todo chaves e mandos e relojitos, ahora xa todo nunha pantalla, moito máis fácil de controlar. Toda esa tecnoloxía 4.0 xa está interiorizada e cando se fan renovacións nas bodegas suelen vir incorporadas. O mesmo que a monitorización, eses registros de datos que tiñamos nos viñedos, nas bodegas tamén existen esas tecnoloxías que cando tens que ter un control, sobre todo dunha produción complexa, pois tamén son necesarias. Cando xa tes unha produción máis artesanal, pois moitas veces non é necesario. En xeral, dentro da bodega, en todo isto da inteligencia artificial aplicada ás instalacións de produción, suelen requerir de inversións elevadas e o retorno destas inversións de momento, pois necesita de volumen. Sí que é certo que todo este ecosistema do GPT, que está tan de moda, que todos xa empezamos a xugar con isto, está empezando a facer xa presencia e axudándonos a forrar tempos e a reducir custes operativos. E iso estamos vivindo todos. Cada vez, antes nas oficinas vías un montón de xente movendo papeles, o papel está desaparecendo, a propia lectura de correos electrónicos ou a interpretación, generar un texto, generar un documento, todo eso, as propias oficinas de abogados xa reducen plantillas porque están os contratos xa non ten ninguén que redactalos, sino que os encargas este tipo de ferramentas, a interacción cas ferramentas cotidianas. Esta é unha das cousas que xa está e que ademais están xeralizándose, e creo que incluso na pequena escala isto sí que vai ser moi accesible e a partir da formación isto nos vai a empezar a dar xa resultados. Para mí o que falta é que isto nos chegue á parte sectorial. Isto como é moi xeral xa está moi rodado. No momento que teñamos ferramentas destas, isto que falábamos de os cuadernos de explotación ou a comunicación, as declaracións, todo isto, no momento que se integre, creo que é onde nos vai aportar moito máis valor. Dentro das bodegas e pequenos gráficos, aquí podemos ver cousas super avanzadas, pero volvemos ao mesmo, necesitas volumen. Ou se hai proxectos que, cando estamos falando de producións elevadas, calquera optimización enerxética, a través da monitorización e da eficiencia, consigue retornos importantes. E aí se está invertindo e facendo moito. Incluso modelos predictivos que non é que tes datos, o funcionamento é o mesmo que cando falábamos da viña. Se tú tes unha instalación de refrigeración de depósitos, imagina que tes unha nave con 2 millóns de litros, 50 depósitos, pois calquer os sensores che poden dar indicadores de, oye, este equipo de frío pode estar fallando, nos está dando moitas oportunidades de anticiparnos ao que poden ser averías ou ao que poden ser problemas fermentativos que no noso negocio son importantes. A parte como actuación remota. Ahora, nos cada que compramos bombas últimamente, pois xa todas veñen con mando a distancia, xa un operario desde aquí en bodegas grandes pode actuar sobre a bomba, apagala, aí xa máquinas que veñen preparadas para incluso traballar desatendidas, filtros tangenciais onde tú programas un traballo, conectas 2 ou 3 depósitos e pode marchar o operario e sigue filtrando de noite e cando ven a mañán está todo o viño filtrado. O sea, todas esas tecnoloxías de escala e de automatización están funcionando, pero volvemos ao mismo. A partir de un nivel de producción onde isto empeza a ser rendible. Se non, se queda no anterior. Tamén fixemos proxectos de
analíticas de datos para o control da produción, de estimar a demanda, porque volvemos a falar do mismo. Nos en Cambados embotellamos alrededor de 5 millóns de botellas en máis de 90 marcas, con distintos mercados, distintas etiquetas, pues, a complexidade de ter produtos sin romper stock e de sin acumular produto que despois tens que descorchar, a isto axuda moito outra vez a analítica de datos, non? E máis avanzado sería con predicción de demanda. Neste sector do viño ainda non é tan, pero no sector de produto fresco xa hai algoritmos que están traballando en facerche propostas de produción en función do tempo que vai facer. Por exemplo, se vai a facer frío ou calor dentro de 15 días, pois hai grandes empresas de alimentación que predicen que nesa época vas a ter máis consumo de helados e para non ter ruptura de stock, pois se lanzan necesidades de fabricación de máis intensidade. No sector do viño non estamos aínda neso, pero xa no noso caso tuvemos a necesidade de automatizar certo análisis de datos tanto da venta como das previsións comerciales para poder manter un stock asumible e non entrar en sobrestocks ou en roturas de stocks. E iso se fai outra vez con datos. Ao final tiras da venta que estás tendo, tiras dunha planificación comercial, tiras dun nivel de stock ou de movimentos de stock esta semana, pois, polo que fose, aquí saiu máis botellas do previsto e lanza propostas de fabricación para manter ese nivel de stock mínimo, non? O mesmo para todo o que é isto da planificación. Son capturas de pantalla dunha ferramenta que fixemos nós específica para este tema e tamén ferramentas comerciales onde analizamos o problema, traballamos todo o que é onde estaban os datos, os algoritmos que traballan por detrás para axudarnos na planificación. O mesmo para o presuposto de ventas, unha ferramenta que puxemos a disposición dos comerciais para desarrollar os escenarios de ventas, incrementos de ventas, incluso incentivos dos comerciais, onde se vai monitorizando por canal, por cliente, cal é o presuposto de ventas e isto que lanzamos despois coa planificación. En resumo, os que vos quería dar era un panorama un poquinho de distintas solucións de digitalización que se poden utilizar, que se están utilizando máis. Xa non me metín con o tema de marketing, pero en marketing, pois todo o que é o marketing digital, a conexión con cliente, hai aí un mundo impresionante de digitalización e de captura de información. O mesmo que están facendo con nós co teléfono, os de Netflix e tal, xa está aterrizado no mundo comercial e esa é unha ferramenta que cando para o novo consumidor vamos a ter que traballar na nosa escala, pero o que pretendía era contarvos que cousas temos xa accesibles a medio plazo e, sobre todo, poñer un pouquiño de sentido común no que é nas expectativas e na realidade, non? O sea, isto é un camiño que está chegando. Creo que pola vía da gestión das explotacións temos un camiño moi próximo xa para axudarnos a traballar e creo que ese é o máis próximo que vamos a ter e o resto vai a depender de que se democratice, sobre todo a tecnoloxía, non? E haberá incluso así casos donde pola escala, pola dimensión, nunca vamos a poder aproveitarnos de todo isto. E sin máis, con isto, quería darvos as gracias pola atención. Na mesa redonda me podedes preguntar calquer cousiña e no que vos poida axudar, pois por suposto, aquí estarei.